son Xoel e hoxe vou vos falar das redes sociais. YouTube, TikTok e Twitch son as redes sociais máis utilizadas polos xóvenes, polo seu divertido contido, os seus divertidos retos, por suposto, as súas ricas receitas. Pero a pregunta é, fixáchevos algunha vez no seu lado negativo? Seguramente non, así que imos a velo. O lado negativo das redes sociais. Por sorte en YouTube non é moi forte. Como moito algúns comentarios negativos para que deixes de subir videos. Pero non é nada forte comparado con TikTok. Agora imos con Twitch, unha rede social na cal só podes subir directos, pero aí non poden haber comentarios negativos, pola forte polémica de Twitch, e por suposto as súas normas. Prosigamos con TikTok, a rede máis forte de todas, na cal podes encontrar de todo con só deslizar un dedo, verdade? Non, iso é o que nos fan creer. Moitas persoas morreron por retos que puxeron nesa plataforma. Ademais, moitas persoas dedícanse a baixar a autoestima doutras que suben vídeos á plataforma. As redes sociais son o maior engano de todo o mundo. Ti podes estar alegre nunha foto e toda a xente pensa que ti estás ben, pero pode ser o caso de que non. Ben, eu xa rematei, pero podedes ir a ver os videotutoriais dos meus compañeiros. Chao!